Nadal de 1950, 4 mozos escoceses entran na abadía de Westminster coa idea de facer algo impensable, roubar a pedra do destino do sitio que ocupaba desde había séculos, debaixo do trono do Reino Unido. Se segues mirando este vídeo, vas descubrir que Galicia tamén está metida na historia desta lendaria pedra. A lenda, unha de tantas sobre esta pedra, comeza hai miles de anos, con Gatelo, príncipe ateniense, e Escota, filla do faraón de Exipto. Xuntos, canda a pedra, chegan a estas terras e fundan Brigantia, na costa ártabra, no norte da actual Galicia. Desde o Portus Magnus Artabrorum, hoxe as rías da Coruña, Ferrol, Ares e Betanzos, din as lendas antigas que partiron os descendentes de Gatelo e Escota, primeiro hacia Irlanda e despois hacia Escocia, país este último que leva o nome da Escota desta lenda. Con eles levaban un talismán, un obxecto sagrado, a pedra do fado ou do destino. Sobre esa pedra coroábanse os reis da liñaxe de Gatelo e Escota, un costume que mantiveron os reis escoceses. A tradición dicía que Escocia seguiría existindo mentres a pedra continuase dentro do seu territorio. Por iso, en 1296, os ingleses non dubidaron. Invadiron Escocia e roubaron a pedra. Levárona a Londres e metérona debaixo do seu trono para que os seus reis e raíñas se coroasen en riba dela durante séculos. No Nadal de 1950, 4 estudantes dixeron que abondaba. Entraron en Westminster, sacaron a pedra de 150 kilos de peso e en plena fuxida a pedra rompeu en dous. A policía buscouna por todo o país porque sen a pedra, dicían, a monarquía estaba maldita. Meses despois, apareceu en Escocia, a tempo para a coroación de Isabel II. Hoxe está en Edimburgo, pero volve a Londres cada vez que hai unha coroación, por se acaso.